Ben, bons días, grazas a todos e a todas pola vosa presenza. O motivo desta convocatoria é dar conta un ano máis, a quinta edición, non? Se non lembro mal, do Festival de Teatro e en xeral non só de teatro, sino da actividade cultural na Rúa, que se vai desenvolver nos primeiros, segundos, os 4 primeiros días de xuño. É unha actividade que, como sabedes, xa é habitual, que enxe xente as rúas, as plazas e outros espazos, outras dependencias municipais, pero fundamentalmente ten un carácter de rúa, de actividade cultural. Agradecer, en primer lugar, a todas as persoas que participan, que se implican, e fundamentalmente a Asociación Cultural Tima Seu Teatro, por o traballo desenvolvido en este sentido. O Concello colabora en forma de convenio, concurren a ser exactos, concurren a las subvencións de concurrencia, que é a forma máis democrática, ademais, de alguna maneira, de repartir os recursos do Concello. E, bueno, fruto do traballo, da pequena aportación económica do Concello e da boa vontade de moitos creadores e creadoras, pois ten lugar este evento. A mí me gustaría señalar que é o inicio do mes de xuño, donde agardemos que, acompañados do bo tempo, que sempre é un elemento imprescindible en toda a actividade que ten como marco exterior, pois se van desenvolver outra serie de actividades. Onte presentamos, sin mí, neste caso, porque non cheguei a tempo, fora do mapa, que é a actividade de teatro na rúa. Tamén vamos a ter videoclips a esgalla e baile, dedicado fundamentalmente á danza contemporánea. E, por tanto, o mes de xuño, un mês donde os espacios culturais, a formación cultural, ademais de ocupar os grandes edificios, instalacións ou infraestructuras culturais da cidade, pois o que sae é a buscar aos espectadores á rúa. Algo importante, xa que unha sociedade como a nosa, unha sociedade en moitas ocasións acomodada ou refractaria incluso ao que implica unha cultura, un esforzo para disfrutar da cultura, pois parece fundamental que a cultura teña a valentía de sair á rúa, aos espacios públicos, a buscar espectadores e espectadoras que de alguna maneira fagan un texido cultural forte da nosa cidade. Sin máis, eu vou a pasar a palabra á directora Ángeles, directora presidenta, non sei, cada organización e cada asociación ten un término de Asociación Cultural Tima Seu Teatro, para que poda desenrolar un pouco o que é a programación destes días. Moi ben, moitas grazas. En primer lugar, quero dicir que nós, como entidade cultural, tiñamos pensado pedir un minuto de silencio polo atentado ocorrido en Manchester onte a noite, do que todos e todas estaredes enterados, pero polo un pouco tempo do que dispoñemos, pois simplemente sumarnos a repulsa, porque o ISIS atenta á cultura, á democracia, ao modo de vida occidental, e as entidades culturales, a nosa está moi afectada e involucrada por iso. Moitas grazas. Entón, sen máis, pois, vos vou dicir que a nosa entidade, como organizadora do festival, para dar a coñecer, promocionar o mesmo, xa que vamos na quinta edición deste Festival Internacional de Teatro Amador e Artes Escénicas, na Rúa, que sempre se celebra en Ferrol. Estivemos facendo unhas actividades previas a este festival, como foron unha exposición no Centro Cívico de Caranza, das actividades da nosa entidade con respecto a este festival, e varias actuacións tanto no de Bandito Centro Cívico como no Centro Cultural Torrente de Allester, con gran aceptación por parte do público. Fixemos unha convocatoria para a participación neste festival, como sempre facemos, pese ao curto espacio de tempo
que puxemos, que foron 15 días, tivemos ao redor de 20 solicitudes, pasa da ventena as solicitudes, algunas delas de lugares, de grupos como de Georgia e Polonia, tivemos este ano. Os cales non os pudemos seleccionar porque o presupuesto co que contamos non nos cubre traer compañías de tan longe, ¿no? Pero bueno, con moita pena. Entonces, intentamos elixir a xente que reúna unha boa calidade en escenografía e interpretación en temas que poden ser de interese do público. Queremos mesturar as artes escénicas que este ano cubren, todas elas cubren a música, a danza, o teatro e a... bueno, música, danza, teatro, bueno, pois sí, unidos con a gastronomía e o turismo. O turismo sempre está presente con guías turísticas polo entorno da cidade e a cidade mesma. De xeito que todas se mesturen e cheguen a todos os públicos, incluído o infantil. Sempre temos actividades para o público infantil. Vou empezar coa programación. Así, o día 1, xoves, incluímos este ano un día máis para facer animación pola rúa. Estaremos acompañados polo grupo de gaitas das Pontes de García Rodríguez, que se chaman No Cómbaro, a partir das 17:30. Ese mesmo día actuarán no palco de música do Cantón de Molíns o grupo Os Centolos, para que os xóvenes e non tan xóvenes podamos disfrutar da súa música a partir das 11 da noite. O día 2, vendres, ás 7, na Praza de Constitución, haberá un espectáculo de maxia a cargo do mago Benxamín, cun show familiar interactivo que se chama Realidade ou Ilusión, cousas da mente. Ás 8:30, na Praza de Amboaxe, o grupo musical infantil Kenindiole deleitarános con música folk, que aproveitaremos para bailar, se quere. O día 3, sábado, empezaremos ás 11:30 da mañá. Partiremos do Hotel Carrisa Almirante a ritmo de charanga, coa charanga a Santa Compaña, que ven de Coruña, que nos acompañará polas rúas e prazas de Ferrol. Ás 12:30, na Praza de Amboaxe, a primeira obra teatral, neste caso completa e ao aire libre, a cargo da compañía Noite Bohemia, da Coruña, membro da Federación Amatera, un dos nosos colaboradores, coa obra Las Galas del Difunto, de Ramón María del Valle Inclán. A 1:30, animación nas rúas coa charanga Santa Compaña. Ás 4:30 teremos o xantar no Hotel Carrisa Almirante, colaborador sempre con nós, digamos que a base de operacións onde facemos as convivencias e as reunións e as comidas. Pola tarde sairemos ás 5:30 coa ritmo da charanga. Ás 8:30 na Praza de Constitución, Plétora Teatro de Plasencia, Cáceres, da Federación Dalí, Extremeña. 6:30, a 6:30 porán en escena varios sketches da súa obra musical Te quiero, eres perfecto, ya te cambiaré. Ás 20:30, no Centro Cultural Torrente de Ester, disfrutaremos da posta en escena de unha compañía de danza que se llama Inque Danza, que presenta dúas montaxes, unha clásica e outra de Bach, con música, unha contemporánea e unha clásica. As Sílfides e a clásica, unha con música de Bach e a contemporánea. E ás 10 estaremos na cea de convivencia no Hotel Carrisa Almirante. O día 4, domingo, último día do festival, empezaremos ás 11:30 con foro aberto no Hotel Carrís. A 1 sairemos do Caroperaio de Coruxeiras para emprender un viaxe en lancha pola ría, onde tomaremos un xantar preparado por o Casalexo, que é un centro hosteleiro da vila. Teremos unha visita guiada polo Castelo de San Felipe, de volta pola cidade,
polo camiño inglés, explicando monumentos, a historia de Ferrol, a cargo de Siker Galicia. As 9 no Teatro Jofre, por fin, este ano, a non ser total. As 9, como? Se queda isto como pasamos a programación por correo. Perdón, esto con as horas de... 19 horas. Pero para, en lugar de leer todo por detalle, podemos pasar o programa completo aos medios. Vai ser mellor. Moi ben, pois eso, terminará ás 7 da tarde con a posta en escena no Teatro Jofre de Divinas Palabras de Valle Inclán, a cargo de Unicornio Teatro de Rivas hacia Madrid. Membros de Senamatur tamén noso colaborador. Celebraremos o 125 aniversario do Teatro Jofre. Dicir que durante os días do evento nos será entregado o sello de calidade por parte dun responsable directivo de Escenamater, que é a Federación Nacional que otorga este selo aos festivales que se fan no Estado. E agardamos a presencia do señor Concelleiro de Cultura, agardamos que poda asistir a este acto. Esto puede ser atento. Claro, entón, sen máis, pasamos a... Unha cuestión que veía que era importante tamén en caso de chuvia. Sí, eso. En caso de chuvia, as representacións destes sketches pasarán ao Centro Cultural Torrente Ballester, que temos cedido polo Concello de Ferrol. E as entradas para as obras enteras no Jofre e no Torrente Ballester, a de danza e a de teatro, se retirarán as entradas na taquilla do Teatro Jofre. Agora, sen máis, pasamos a palabra a Mari Tenreiro, que é da Asociación de Mulleres de Carango, colaboradora no noso festival. Moi brevemente, quere dicir unhas palabras. Moi brevemente, solamente darle las gracias a Teatro Maseo por la colaboración que tiene con nosotros y desde luego, sobre todo en el barrio de Carranza, que hacía muchísima falta porque es un barrio que está totalmente muerto, que necesita muerto. Entonces, esta gente, los domingos al teatro, la gente acude masivamente, que a veces tienen hasta que cerrar porque no hay capacidad suficiente. Y luego, el resto de la colaboración, esta colaboración que hacen con nosotros y nosotros conjuntamente con ellas, apoyarles en todo lo que hacen, muy contentos, creo que desde luego lo están haciendo de maravilla, nos están ayudando muy bien y nosotros tenemos nuestro mérito porque trabajamos gratuitamente sin, digamos, 6 años, 4, 6 vamos pacientes sin ninguna subvención y creemos que tenemos muchísima gente en Carranza y de hecho gracias a las ayudas pues, que nos dan partes socias nosotras mismas como entidad y luego las compañeras. Por eso estamos muy agradecidas por su colaboración y el trabajo que están haciendo en Carranza. Muchas gracias. Sí. Ben, este ano tenemos como padriño do evento ao ceramista Francisco Pérez Porto, ao cal agradecemos a creación do noso novo logo para o Festival Escena Rúa e tamén o creador do logo da nosa asociación. Francisco Pérez Porto. Como menos mal que avisaron que había que ser breve, entonces xa me digo para non falar nada. En principio, dar as gracias por todo o que por lembrarnos de mí. E despois tamén dar as gracias porque cos anos que teño é a primeira vez que son padriño de algo. Por eso xa trabajamos. Un padriño de unha nena, e mire que as nenas me gustan, pero nunca fui un padriño de nada. Xa que tes moitos nenas. Sí, bueno, pero a meus nenas niños os recías, eso é o que me encanta. Pero, despois, pois, que todo o que poida facer eu por vos, pois, aquí estou para sempre, hasta que morra. É que non teño nada que decir que o teatro eu vexo que cambiou moitísimo, inclusive os nomes que lles poñen as compañías cambiou moitísimo, como cando eu era rapaciño, que traballei no teatro, que era recorrer toda a comarca, toda a ciudad, e nada máis, que gracias ao Concello, gracias a todos. Moitas gracias. ¿Alguna pregunta? Antes de podemos ter o programa completo. Sí, porque é máis fácil xa para... volou Sí, porque é máis sincero. Tedes alguna pregunta? Si algo que non vos quedara claro. Só quixera añadir unha cousa como presidenta da Federación Amatega de Galicia. Gracias.
é solicitarlle ao señor concelleiro que presentamos unha iniciativa como federación para traer teatro de outras autonomías, teatro amador de outras autonomías e de Galicia tamén, o Teatro Jofre. Temos aí un programa que esperemos que teña aceptación para volver a traer ao Jofre vivencias teatrais como en algunha época, porque o Teatro Amador traballa moitísimo e podemos vos decir que hai obras de moitísima calidade e, sobre todo, as que veñen este ano que ninguén as paga. Moitas grazas. Simplemente o concelleiro, como tamén é de turismo, de festas e tal, está ahora mismo centrado na festa de verán, do lagardo que teñamos tempo para mirar todas as propostas. Despois de conseguir unhas boas festas de verán, que tampouco é fácil. Pois, ogallá participaremos e temos o teatro que está para facelo no que o concello precisa. Veña, pois moitas grazas.